O 0,25 é unha burla do goberno, é unha burla, estáse burlando de nós, eso non é de recibo. Nós estuvemos traballando durante moito tempo para ter unha pensión e non nos están regalando nada, non nos están regalando absolutamente nada, é algo de un esforzo de noso traballo, de traballo día a día, ano a ano. Lo único que queremos como mínimo que nos den el IPC. Lo mínimo que deberían, el esfuerzo que deberían hacer es darnos el IPC. Llevamos 4 años con una subida de un 0,25. Estou indignado, de verdad. Eso que eu sou un emigrante que botei 30 anos en Bélgica e cobro por Bélgica. Pero en solidaridade é unha vergonza, porque na Constitución pon que cando sube o IPC, o índice de precios ao consumo, teñen que subir as pensións. Están violando a Constitución. E a moitos deses cantamañanas do PP tiñan que dimitir xa. O primeiro Montoro xa. Dende a plataforma fan tamén un chamamento á xente nova para implicarse na defensa non só das pensións, senón de todo o sistema da seguridade social. A defensa das pensións non é unha defensa da xente que xa está xubilada, que hai que recordalo, que a xente nova se ten que involucrar. Isto é unha cuestión de xeracións, porque o sistema de seguridade social somos todos. É dicir, estamos falando de que onte hubo unha manifestación masiva en favor da asistencia sanitaria aquí en Santiago de Compostela, porque a seguridade social tamén é iso. O copago farmacéutico tamén vai incluído, incapacidades, orfandades, viudedades, accidentes laborais. A parte de defender os nosos dereitos, defender os dereitos dos nosos fillos, porque os que estamos aquí xa temos a sorte de cobrar unha xubilación. Dudamos moito de que os nosos fillos e netos o poidan cobrar. O remate da concentración tivo lugar unha charla no Salón de Plenos para abordar as últimas novidades con respecto ao sistema público, como a futura entrada en vigor do factor de sostenibilidade, que traerá aparellados máis recortes.